O galego é máis que unha lingua, é parte do que somos, da nosa identidade e da forma na que comprendemos o mundo que nos rodea. Ademais, é unha forma de manter vivas as nosas tradicións, as historias que pasaron de xeración en xeración e todo aquilo que nos representa como povo. E tamén é unha lingua que está presente no noso día a día, nas aulas, nas redes sociais e na forma en que nos comunicamos. Por iso, é tan importante cuidalo, usalo e darlle visibilidade, demostrando que o galego tamén pode ser actual, dinámico e adaptado aos novos tempos. E por iso estamos aquí. A través de diferentes contidos queremos chegar o galego a todo o mundo e poder amostrar que o galego pode formar parte da nosa vida dun xeito natural e divertido. Somos Esperanza, Marina, María, Laura e María. E isto é Tras a nosa lingua. Un proxecto de minimización lingüística que ten como objetivo promover o uso da lingua galega. Facémolo dun xeito creativo, próximo e adaptado á actualidade, buscando en conectar coa xente nova e a sociedade en xeral. Está dirixido a todas as persoas que queiran achegarse ao galego, coñecelo mellor e formar parte do seu uso no día a día. Vémonos próximamente!